Agora a noite máis happy de toda a semana na televisión de Galicia é o xoves. E aquí ven, no plato do Happy Day empezamos en nada, en 5 minutiños. ¿Estades listos, chicos? Sí! A ver, que se nos note un ondiña aí, que se vexa borro de ambiente. ¡Vamos! ¡Qué maravilla! ¡Qué fantásticos coros! Momentos como estes, dímolos gala a gala. ¿Recordan a pasada? Un montón de la chirranda te voy a regalar. Mais que nada, papá, o samba como esse está legal. Para, você não vai querer, papá, chegue no final. Yo siré, pacho, pararé, yo siré, pacho, pararé, yo siré, pacho, pararé, yo siré, si viene de capora, yo siré, pacho, pararé, yo siré. A Santiago voy, camiña Carmela en Compostela, fica o amor. A decisión da mellor canción foi unha decisión, creo que por unanimidade, e polo seu risco, escollendo a canción, pola súa interpretación, o xurado de O Happy Day decidiu que a mellor canción da noite foi a de A Vila. Nas galas, como ven, hai momentos sempre de alegría, pero tamén hai momentos de moita tensión. Aquí os responsables son os compañeiros do xurado. Recordan tamén o que lle pasou a Vía 7, un coro que tamén se despediu na pasada gala, e hoxe habrá máis emoción. Con moita discusión que me fixo un dolor de cabeza impresionante, por certo, que esta noite o coro expulsado é Vía 7. Sisters in the House. O coro de O Happy Day decidiu que Sisters in the House está nomeada. Eu quero falar con encaixe. Despois de todo o que vimos, a decisión que tomamos o xurado de O Happy Day esta noite é que o coro encaixe estea nomeado para a semana que ven. O xurado de O Happy Day decidiu que o coro que se salva para a semana que ven sexa Acorde Secreto. Vésemos animadas, non? Animadísimas. Estamos moi contentos de estar aquí. Estamos pasando estupendamente. Nos alegramos moito de que eles se salvaran. Moitísimo, de verdad.
Maravilla, xa lle lo dicía eu, a noite máis happy na televisión de Galicia é a do xoves. Queden conosco 6 coros, 12.000 euros en xogo e cada vez máis e máis emocións. Nova expulsión. Que pasará no happy day desta noite? Pois queden conosco, xa o saben. A non pasar ben. Happy day, happy day, ven cada noche, canta con nosotros, queda con nosotros y nos untarnos de amor. Happy day, todos Grazas de corazón. Bueno. Sodes estupendásticos, moitísimas grazas. De verdade, que maravilla de público. Graciñas de corazón. Graciñas tamén a vostedes por estar aí. Saúdos, moi boas noites, benvidos e benvidas a unha nova edición de O Happy Day, un programa no que seguimos a buscar cale o coro que mellor sabe transmitir as emocións da música. Un programa que se basa no espectáculo coral aquí na televisión de Galicia. Decíamos o das emocións porque este é un programa de música, pero tamén de moitísimas emocións, porque quedan só 6 coros, xa se vos notan as caras que xa hai máis tensión. Está esa gran final máis cerca, ese premio máis preto, 12.000 euros, só 3 coros poderán chegar a esa gran final para disputalo, e é normal, tensión que vai increcendo gala a gala. Hoxe teremos unha nova expulsión, hoxe o Alecrín de Brión, o Sisters in the House ou Coro Encaixe abandonaránnos. Será a última actuación sobre este escenario para un deles. Unha expulsión que vai depender do noso xurado, o que xa recibimos cun forte aplauso a Nasla Xami, a Ramón Bermejo e a Eva Perales. Moi ben. Nasla Xami, cantante, compositora, profesora de técnica vocal, Eva Perales, productora e manager musical, e Ramón Bermejo, director do Coro da Rá e tamén profesor de canto. Moi boas noites aos tres. Antes de preguntarvos nada, quero mandar un saludo a esa xentiña que está a través das redes sociais, especialmente os tuiteiros e tuiteiras, a través tamén do Facebook, interactuando e comentando o programa conosco. Moitísimas grazas. Desta volta, xa sabedes, o HDTVG4 é o hashtag onde podedes seguir interactuando conosco e nós encantadísimos. Que, por certo, bueno, ti Ramón non, ti non eres moito de redes sociais. Bueno, un pouquinho. Non, máis Nasla e Eva, un pouquiño máis que a ti. E vostedes xa saben que hai 3 coros que están ahora mismo xogando aquí as favas, Alecrín de Brión, repetimos, Sisters e tamén Coro Encaixe. Imos recordar por que están hoxe aquí na corda frouxa, digámoslo así. Eu quero falar con Encaixe. Despois de todo o que vimos, a decisión que tomamos, o xurado de O Happy Day esta noite é que o Coro Encaixe estea nomeado para a semana que ven. A Santiago voy, como un peregrino polo camiño da ilusión. Sisters in the House. Os meus compañeiros e eu creemos que tedes un gran potencial. Sisters in the House está
nomeada. José la Virgen de la Paloma. Ramón Bermejo, a decisión está na túa man. O xurado de O Happy Day decidiu que o coro que se salva sexa Acordes Secretos. Vésemos animadas, non? Animadas. Animadísimas. Nos alegramos moito de que eles se salvaran. Moitísimo, de verdade. Aí que vaguas. E mira que somos un programa happy, que nos gusta aí o sorriso, pero claro, estes momentos de tensión a veces, pois, terminan nesto. Eva, a anterior gala foi dura para vos? Moi dura. Difícil. Eu creo que aínda eu non me recuperei, os meus compañeros teñen mellor cara, pero Tamén estás ben, muller. pesadelos. Que dixos duras, non? Sí, con Encaixe e con Sisters in the House. Complicado. Me Soñas con levanto eles. cantando a Santiago. Bueno, eso é bo, non? É bo, sisters, non? É bo que se recorde un artista sempre é bo. Eu creo que é cousa boa. Tamén é cousa boa que expliquemos algúns termos que a min pola semana moita xente me preguntou por eles. Hai unha especie de glosario que usamos aquí no Happy Day que a veces a algunha xente se lle escapa ou non lle queda tan claro como lle debería quedar. Por exemplo, Ramón Bermejo. Tío, a palabra arranxo, úsala bastante. Sí. Se puxeras €1 cada vez que dices arranxo, íamos café para todos, pero vamos, sobraos. Pero, graciñas, pero, realmente, que é o arranxo? Porque moitos intuímos o que pode ser, pero... Vale, pues a ver, para explicalo dunha forma así que se entenda, se alguén compra unha casa que estea amueblada ou sen amueblar, pois vai coller esa casa e vai facer unha interpretación súa desa casa, o sea, vai a arranxar esa casa ao seu gusto, vai poñela... Ao seu estilo, non? Sí, ao seu estilo, non? E entonces vai poñer unha impronta, digamos, esa casa que é a súa marca, non? Pois cunha melodía, un arranxista, un músico como se fai o mesmo, non? Pois colle esa melodía e a adorna pois con elementos instrumentais ou con elementos vocais para que sone dunha forma determinada. E ás veces pois os arranxos son máis afortunados que outras. Mira que metafórico. Bueno, tamén temos que recordar que os arranxos e as bases musicais son obra de Xavi Fonda en colaboración tamén cos directores dos coros. Tan hai un traballo mau a mau. Hai outro termo tamén recurrente, querida Naxla, que ven sendo o empaste. Que aplicado ao termo musical, que ven sendo empaste? Aplicado termo musical porque hai outros termos, non? Para aplicar empaste. Sí, bueno, de feito temos logo un dentista tamén. Aquí fiamos, neste programa facemos costura prácticamente, pero no. Pero musicalmente que é o empaste? Non me refiro a ese empaste, por decirlo así, fácilmente. Cando as voces empastan, vibran todas a vez e empezan e rematan ao mesmo tempo. Tamén... falando, é un acto de xenerosidade porque nun coro ningún debería destacar sobre o outro, non? Entón, cando todo o mundo canta co seu compañeiro, surxe ese empaste e entón todas as voces fanse unha, non varias sumadas, entendes? Eso é o importante. Por decirlo así, é o que fai que un coro sone a coro, digámoslo así, non? Exactamente, non a distintas persoas cantando. Mira, xa aprendimos algo máis. O que tamén de empaste sabe bastante, porque vai sobrado, é o noso seguinte convidado. Ven do Obradoiro Vocal a Vila, que curiosamente é a segunda vez que pasa consecutivamente no Happy Day. Un coro que pasa de estar ao bordo da expulsión, rexorda aí das súas cinzas e pasa a conseguir ser a mellor actuación da noite. Pausoulle o Obradoiro Vocal a Vila a semana pasada e seguramente que boa parte dese mérito foi grazas ao empaste. Vexa que experto teñen. Ola, chámome Cristian do Campo, son do Obradoiro Vocal a Vila e son tenor. Oh, Happy Day! E hoxe vades ver outra faceta miña. Bueno, pois aquí tedes. Eu, aparte de odontólogo, pois son implantólogo, cirurxano. A primeira recomendación que daría é limpar ben os dentes, ir cada 6 meses ao dentista e non hai que terlle medo. Acabouse a xornada, vamos alá! Voulles presentar agora a un rapaz galego tamén, unha xoven voz que lle gusta moitísimo as rancheiras. Yo sé bien que estoy afuera. Eu de pequeniño tuve programas na TVG en aqueles programas que se facían polas tardes con Ana Quiro, non? Pero sigo siendo el rey.
Cristian do Campo, éxitos. Gracias por vir ao programa. Despois no 2005, pois o meu gran proxecto, que era o disco ca Sinfónica de Cuba, Aires de Galicia. Pois encontro no Obradoiro Calavila moi boa xente, bons músicos, sobre todo moita paixón polo que facemos. Como Obradoiro Calavila é de Puentareas, eu vivo en Vigo, pois trasladarme a Puentareas supone un pouquiño de esforzo, pero bueno, tamén como director, Alberto é de Vigo, vamos os dous no coche, vamos falando das cousas do coro, e paga a pena o esforzo. Mira, Cristian, temos un problema co tempo da peza, a ver se o podemos arranxar. Parte de odontólogo, son tamén o pianista do coro. E con Alberto, o director, e eu, pois, plantexamos as obras, facemos os arranxos musicais para que despois luzcan no escenario. É unha persoa entusiasta, tranquila, agradable. Sempre que precisamos cantar algunha peza con piano, botamos Mandel, que é un fantástico pianista. A peza é You Raise Me Up. Estamos facendo unha versión en galego, pero é unha balada irlandesa que escollemos porque ten moitos vínculos con Galicia. A min o Obradoiro Calavila é parte da miña vida, non? Penso participar hasta cando poida. O Obradoiro Calavila pasa dos cantos nativos do Amazonas ao mundo celta. Veñen cun tema composto por Secret Garden e popularizada polos irlandeses Westlife. O tema chamase You Raise Me Up, inda que eles preferiron unha adaptación en galego. O título é Prego o Vento. Eles son a Vila. Obradoiro Calavila, tema moi emocional. Moitísimas grazas, rapaces. Moi emocional este tema, moi pero que moi
fermoso, casi tanto, amigo Cristian, como a ranchera, eso que tocou. Bueno, categoría foi iso, Categoría, Xa fai tempo daquelo, non? Xa fai tempo, eu tiña 10 anos por aí. Miña Xa nai. tiña eu alai. No programiña da Ana Quiro, que todos recordamos, que en paz estea. Que en paz estea, pobriña, sí, claro que sí. E un saúdo para Mera tamén, Mera que eres linda, mira que bonito Mera. E ti, aparte de ser xa, digamos, un artista que xa de novo queres destacar no mundo da canción, tú temo do empaste controlalo moito, como O falábamos empaste antes, controlo non? moi ben, tanto musical como da miña afición, que é dentista, é a miña profesión. Aquí un artista dentista, é cousa curiosa. Que é máis complicado, empastar un coro ou empastar unha moa? Depende que moa sea. Depende que moa sea. Claro. Unha resposta moi galega esa. Depende da moa. Depende da moa, sí. Está moi ben. Bueno, igual Alberto pensa que é diferente o tema. Tú como ves? Tú que prefires, empastar unha moa ou empastar un coro? Prefiro o coro. Por agora na vila vamos a seguir así. Ti cas moas e a mellor Alberto cos coros. Porque a veces os da vila medio se nos descontrolan. Temos unhas imaxes aí da semana pasada, unha especie de cara B que queríamos facer do Happy Day, que nadie contaba de que saliran á luz, pero, deciros última hora, pois, vámolas ensinar. Non se asusten, isto é o que pasa detrás do Happy Day. O Happy Day dentro do backstage. O clima xa é selvático, xa tens aí bastante calor, non? Estás xa un pouco acostumbrados aí o tema selvático, que tal? Se ven? Sí. Bien. Vestidiños aí todos, ainda collemos algún aí a medio vestido, tranquilo. Aí non enfocamos, Ese corazón basurilla mellor non enseñalo. Está moi de moda, o fofisano, de moda que hai agora. Non veo máis que fofisanos. Somos fofisanos todos. Todos. Que coño, estoy ya no fofisano. Aquí está unha muller pondo a careta. E aparte mola porque ten aí explicación detrás. Está como ir a París. É como cando pinta ali ao lado do río. Temos aquí a Monet. É unha boa modelo, que tal, amiga? Como levas? Vai no levanto. Imitas aquí aos amigos este. Non, é moi guapa. Estar bastante mellor tipo lo que vexo, Hola, son happy. Mami, salgo en la tele. Hola, mamá. Aquí nadie le gusta moito o churrasco, por lo que se ve. Digo que making of suena a cake con colacao. Ah, perdón, no, dije making o lo dije con J. Eva Perales, toma nota, Eva, toma nota, Eva. Eva, Happy. Aspirada a velar. Estaban chulitos os da vila, No, ahora escóndete, no, ahora raposea, ahora revírate. Ahora parece que diante do xurado parece que nos apreta algo máis aí. Ahora impón, non? Moi ben, a ver que gracia lle fixo aí os membros do xurado ese comentario. Pero o máis importante é a actuación que acaban aquí de regalarnos aquí os amigos da vila. Násela, por exemplo. Pois eu teño que confesar dúas cousas. A primeira que son fan de Cristian total. E a segunda que eu, nun principio, cando escollechedes este tema, non foi das miñas favoritas escollas. É un tema un pouquiño que me leva a esa parte máis dulce, como falábamos co tema de Eric Clapton. Pero teño que dicir que me sorprendedes moito, sobre todo no empaste, que é verdade que é un dos vosos fortes, non só porque haxa un dentista no coro, pero é un dos vosos fortes. A coloratura das voas... Esta apunta a coloratura. Perfecto. A coloratura, porque sodes quen de cambiar de xeito de cantar e adaptarvos ás pezas que escolledes. E iso, a verdade é que me gusta moito e que o facedes moi ben. Que xunto co empaste, esas dúas cousas, pois que vos dan un plus que a min me fascina. Entón, este tema, ao final, realmente convenceume moito e parabéns, de verdade, quedou moi fermoso, emocioneume. Estar máis de acordo, Nasla. Oh, que milagro! Milagro! Vamos a comenzar ben este programa, Moi ben. É raro que Ramón Bermejo estean de acordo, é raro, É curioso. Veño conciliador. Bueno, canción, Ramón? A ver, non é das miñas favoritas, pero é que este coro sona moi ben. Sí. Sona moi ben, e o seu director realmente fai un traballo excelente. A cuestión do empaste non é só xenerosidade dos cantantes, sino a habilidade do director de equilibrar as voces para que todo sone en bloque, e vos conseguídelo. Gustoume. Gustouche porque inda que son a burla de todos os coros, pero non pasa nada. A verdad que teño un pequeno órgano que fai ta-ta, ta-ta, ta-ta. Pequeno, non é moi grande. E aquí,
Chámase Corazón. Son unha moña, en realidad, que o tema das cancións son moi moña. Gústame moito as cancións sentimentais. Este tema, que xa andábamos cantando por aí, el e eu en inglés, porque non me enterara que fixeron o esforzo de adaptalo ao galego, que moi ben por esa parte. Do inglés non lle podes decir nada. No, inglés xa fixo a trampa para que non lle diga nada. Pero ben, hai que ser estrategia. Casi choro. Ai, Dios mío. Veslo. Cheguei a un clímax sentimental de 15 anos atrás, con Westlife eu aí, no meu momento, sabes, que eu tamén. You raise me up. Estuve emocionadísima. De certo pensei, non me importa que non se movan. Sabes, que non me importa, está ben. Sabes o que va a decir aquí este amigo? Literal, vou dicir en castelán porque literal. Non me creo lo que está pasando. E o acaba de decir. Casi facedes chorar a Perales. Ten moito mérito. Foi o que estuvo máis cerquiña de facerme chorar. Ten moito mérito. Por emotividade. Por chorar por desafines outros, pero por emotividade el. Por suposto. Unhas lágrimas, digamos, positivas. El solo non o faría. Con ela. Foi a xuntanza das dúas voces. Boa combinación. Bueno, pois logo merecen un aplauso, pero vamos. E o resto. Moito máis que merecido. Obradoiro vocal Ávila. Moitísimas grazas. Grazas de corazón. Gracias, chicos. Fermosa, fermosa. Ainda llevamos querer moito a Eva Perales. Moi acertada. Estou emocionada. Absolutamente. Moitísimas grazas, porque eso é para o que nos traballamos, para facer sentir. Gracias. Estamos encantados, felices de estar aquí. Obradoiro, Obradoiro, Obradoiro. Happy Day. Vaya subidón, e que hasta saltaron a nevera e todo, a ver se deixan algo para o resto. Falollos agora de El Acorde Secreto, que nunca tiveron a presión de estar nomeados. E, nesa liña, queren seguir. E, por que non, dar un paso máis e tamén ir a pola mellor actuación desta noite. Con ansia, veñen, porque pola semana ata foron de compras e todos para poñerse guapo para a gala desta noite. Hey, chicas, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Estás preparadas? ¿Qué pasa, Rose? Eu son Alba. Eu son Ana. Eu son Patricia. E eu son Rosalía e formamos parte do equipo de logística del Acorde Secreto. Pois este equipo de logística encárgase sobre todo do vestiario, de se hai que levar coches, quen os leva, canto vai custar, cada un acaen as tareas que llevan ben. Aquí todo o mundo é voluntario e normalmente sacan as cousas a tempo, con moito esforzo, pero bueno, as cousas saen ben. Bueno, que tarde, temos que ir de compras, non? Ai, sí, bueno, vamos. ¿Qué tal? Fantástico. Pois estamos aquí na tenda Vintage & Coffee en Coruña buscando un pouco o vestiario da nosa próxima actuación, que vai ser un pouco estilo retro, anos 60, 70, e aquí teñen unhas cousas moi ideales para ese tema. Que ben, parece que hoxe tivemos moita sorte. Sí? Penso que imos amañar fácil, verdad? Sí, seguro que sí. Porque na canción de Apple Tree non houbo xeito de encontrar o vestiario, nin as faldas, nin vestidos, menos mal que temos a Rose no coro, que unha manitas. O meu traballo me costou, que tiven que aprender a coser en media hora, mirando tutoriais de YouTube, esas cousas que hai en internet, pero bueno, parece que a cousa quedou bastante ben. Dixen, madre mía, pero unha máquina, os 2 días tiña todas as faldas feitas. Pero bueno, axudaron todos, que tamén houve xente que colaborou para facer todos os chicles, as medalliñas, todo levo o seu traballo, a verdad. Bueno, e nós seguimos cas compras, así que dentro duns intres descubriredes cal é o noso seguinte vestuario. Chao.
Aquí hai xente que está... O que vale, vale para todo e o que non vale para nada. Ti estás en todas, Rosalía? Sí, a verdade é que un pouco sí. Méteme nos líos, que pa qué. Estás nas compras, pero tamén no tema das paparotas. Tamén está aquí de capitán general. Vexan, vexan. Acorde secreto. Aquí cheira dulce, amigos e amigas. Cheira, cheira. E logo en que dillades, que comedes, que traedes? Temos cookies caseiras. Ai, que cookies. E galletas de mantequilla. E temos muffins de chocolate. Muffins. Toma. Magdalenas de toda a vida, que se dice, non? Pero... Sí, pero bueno, esas modernas, estas modernas. Se queda moito máis curva, non dá de parar. Fantásticos. Ostras, esta vez de... Mira, ten color así como de anticongelante. Non ten veneno isto, non, Estevo? No, Isto é para chamar a atención. Chámase Blue Velvet. Blue Velvet. Sí, son os pasteles, unha receta americana, Blue Velvet. Isto te lavo. Isto mi abuela non me deixa comer. Se ve que como algo así verde, fosforito, como anticongelante do meu coche. Moi moderno. Este é o mellor da vida. Estamos no mellor da vida. A vida está para jubilado. E por novos tamén. Moi rico, moitas gracias. Normal que veñan tan contentos con tanto dulce, tanta enerxía. O caso que hoxe os del Acorde Secreto veñen cun tema moi acaído para este programa. Titúlase Happy Together, Felices Xuntos. E é un tema do grupo estadounidense The Turtles. Eles son el Acorde Secreto. Immaginome a mí e a ti, que penso sempre sí en mí. Penso los dos, amándonos e véndonos, e sempre así, felices para sempre. E se te vou chamar e apostar, que ti me queres só a mí, que vas me rir, imagina que pode ser, felices para sempre. Bueno, algunos máis que outros. Pero, perdona, amiga. Amigo, é lo que pasou, aquí andas. Complicouse o tema. Se complicó, sí. Mi compañera lanzó el micro, me tua cayó. compañeira, o sea, ela, foi Ana. Ai, perdón. Ai, perdón, sin darte conta. Non me din conta. O home que ya así, ya que ali quedou tirado como unha rolla. Jefe. Así ya cayó, e fixe lo que pude.
compañeiros para isto. No. Ah, toma la coña, non? Pensa que é un cachoteo, que? Que? Bueno, son cousas do directo, non pasa nada, muller. Perdón. Bueno, me quedou ben, quedaste ben. O importante é facer do defecto virtude, amigo. Como te chamas? Chero. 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 Nombre bonito tamén, Chero. Importante. Está moi ben, está moi ben. Podo quedarme ca... Sí. Ao final montáchela e todo, quedouche ben... Quedouche ben, vamos a apertar por aquí. Porque isto... Ah, e viñese tamén con atrecho bastante. Xuro vos lo que isto acabo de verlo ahora, pero pareceme digno de mención. No tocadiscos hai un tal José Guardiola, quen o conoce? De quen é? É teu, Ana? Non é meu, pero conoces o artista? Eu prefiro non tocar nada máis hoxe, xa está. No, tipo que tocache lo ben tocado, xa. xa. Marcho para casa e xa está. No, para casa non. Tranquilidade, eso vai depender do xurado, eso xa é unha decisión que vai depender dos tres amigos, como vistes aí os de coda. Bueno, os de coda, perdón, home, os do acorde secreto, aí. O de acorde secreto. Meu loco. Eu vou empezar falando polo accidente. De Porque verdade, pareceume genial como resolviches. Non se notou prácticamente nada. Con un aplomo tremendo, agarraches o micro, agarraches a silla, endereitaches... Un aplauso pa Chero, un aplauso pa Chero, claro que sí. De verdad. No. Grande Chero. E o resto... Sí, señor. E o resto do coro conservou o aplomo e seguiu para adiante como se non pasara nada. Para min eso ten moitísimo valor. Porque, claro... Non lle quixeche a flor, despois do que fixo, eu collía xa. Bueno, independentemente disso, eu creo que foi un arranxo 60s que me encantou, o vestiario fascíname tamén, pero bueno, falando a nivel musical, creo que nos transportastes aos anos 60, que era do que se trataba, realmente, non? A mí non, porque eu ainda non nacera nos 60. Bueno, a ver, eres dos 90, non? Dos 90 eres, sí, por suposto, pero bueno, pero podeste facer a idea do que era. A miña nai, sí, imagino a miña nai. Pero incluso o atrezo, todo, perfecto. Aí vou eu, sobre todo o vestuario que facías ti mención, Ramón, non foi un pouco así, un pouco amo a Laura, así o tema este... No, diga, a vos, non me recordou así. Pero, bueno, pero que está dentro do estilo, esta ben, forma de yo cantar. Eu que estou mal, eu a mí me recordou máis. Ese é o punto, claro. Eu son fan dos pelucóns, todos os pelucóns son super fan, tedes que vir máis veces. O de Casillas quedoulle moi natural. O de Casillas é moi natural. O de Casillas quedoulle moi natural aí. Ah, bueno, hai un que non é de pega. Hai un que non é de pega, ese de verdade. No, felicidades, moi ben. Sí, señor. Pois con estes parabéns, despedímosvos. Un aplauso grande para el acorde secreto. Claro que sí. Señor rapaces. Gracias. Estaba programada la caída, ahora hay que decirlo, así que vamos a hacer. Pero bueno, se resolvió como se pudo y bueno, y seguimos adelante, que es lo que importa, ¿no? El directo es así y nada más. Así que seguiremos viendo, ¿verdad? Semana movida para coda. Unha, polo tema que van interpretar, xa lles direi logo cal é, e segundo, pola sorpresiña que recibiron esta semana, vexa. Aquí estamos, a Corocoda, tentando facer unha escapadinha. Temos hoxe aquí unha obra de teatro protagonizada por unha das actrices, Ana Obregón e Tete Delgado, e gustaríanos pois, a ver se podemos acceder xunto a eles e preguntarlle, informarnos de como se preparan, porque interesanos moitísimo para incorporar as nosas actuacións. Tete Delgado está genial. Sí, canta que te cagas. Tete Delgado. Vale, guai, pois a ver se podemos escoitala. Tranquilo. Temprano, ¿no? Sí. Además quedamos un pouco en plan... Bueno, ao principio, Gustoume moito porque Tete é unha voz que admiro moitísimo. Vela foi como a parte máis simpática. O de Corocoda é para fastidiar a maneira de decir Corocoda. Genial, nos deron moitísimos ánimos. E Ana Obregón tamén, que dende pequeniña vexo as súas series e como me encantoume. El mejor consejo que puede dar luego el Tete, el mío, es sentirlo y disfrutarlo.
porque todo lo que sintáis y disfrutáis es lo que transmitís al público, da igual, que estés en la tele, en teatro, en cine, incluso en la vida. Si no lo sientes aquí, no lo sientes en ningún lado y no lo transmites. Ese es mi consejo. Gracias. Lo llevaremos a cabo. Outra cosa que veríamos hablando de eso tamén é saber moi ben o texto. Tanto nós como vos as letras das cancións, saber perfectamente, porque así podes xogar con ela, facer o que che dé a gana. Non esperábamos que foran tan cercanas, Sí. verdade? Sí, Como sí. ademais uns consellos super chulos que casi nos emocionan a todos. Y ahora otro consejo, espera, que este es muy bueno, que este me enteró la primera vez que me puse delante de una cámara. Lo que decía Dalí, para ser un genio solo hace falta creerse. Y ese momento de soledad que tienes antes de salir, que eres tú solo, créetelo. Eres el mejor en ese momento y en esa situación. ¿Vale? Opino que moi bons consexos, incluso ata chegas a emocionarte, porque é xente que ten moito recorrido, que leva moito vivido, que saben moi ben o que ten que facer, profesionais encima do esteario, notase que teñen porte, teñen enerxía, encanta. Oye, bonita foto, a foto quedou vos ben. Que tal os consellos aí que vos deron Tete Delgado e Ana Obregón? Pois moi ben, a min servíronme moito e gustaronme, a verdad que teñen moito que dicir, é xente que leva anos e anos e notase. Maravillona, Tete, máis ou menos aquí o público galego conocémola É ben. unha grande. E aparte canta que escoitala cantar e ten moita emoción. Te gustabache moito a voz A mí de Tete. encántame. Pero fálame da Ana Obregón. Ana Obregón. É riquiña, así o... Sí. Esperábame máis maior, consérvase moi ben. Vaya, pollita, de volver por aquí contenta. De volver contenta, pero que moi ben. Facía día de praia o día que foron por ali. Sí, facía moi non bo foses á día. praia, porque Ana Obregón é moito de praia. Xa, vimos a súa obra despois, fomos a ver a súa obra, estivemos no Focos, está ensayo moi ben, recomendámola, moi claro. ben, recomendable. Moi ben. Iso da praia foi pena, porque ela que sendo moito de praia, facía salir unhas fotos, e quedaba unha promoción da Arousa fantástica. Vaya lío, que tú estes pola semana, vaya lío que a semana pasada tamén, como tiñades aí o camerino, Leti? Un follón, unhas crisis, porque ¿dónde vai a miña sombra? Dios mío, desaparecían as cousas, era unha locura. E abro o ollo, que estarmo metendo no medio do ollo. Estar metendo no medio do ollo, eso é pa berrar, Hombre, claro. No, entendo, Leti, entendo. É pa berrar, como diría miña nai, Chiñán, aplaude se quere, non pasa nada. Temos tempo. A frase esa quedouche moi ben, Iso é carne de zapping, pero vamos. Carne de zapping. Como decía Leti, tiñan todo así un pouco revolto no camerino, ou como diría miña nai, realmente aquilo era unha leonera, vexan por qué. Welcome to the jungle, cuidado. ¿Qué tal, Jovento? ¿Cómo estamos? ¿Todo bien? Vaya pintiña de Albordeo. Preparando os bestiarios do Rei León. Anímate. Anímate, collos ben. Ali se maquillou. Este escogido, el bajo. Dale, os baixos, si, non son por de coller sempre baixos. Ben. Que tal? Boas tardes. Hola. Boas tardes, todo bien? Vaya selva que tens aquí montada nun mellor dito. Madre de Dios, unha leonera, como di miña nai, está feito unha leonera todo. Muy bien. Y con este control. Hola, ¿qué tal? Se lle moito pintar a mona, por lo que se ve, ¿no? Soy muy mona yo. Gustalle bastante. Chicos, con ganas, que somos coda. Como nos gustan os 80 no Happy Day. A todos os coros e tamén os de Coda, que hoxe recuperan as sombreiras para homenaxear quizáis o grupo máis grande a nivel español do pop, nada máis e nada menos que a Mecano. Coro Coda. Yo soy uno de esos amantes, tan elegante como los de antes, que siempre llevan guantes. Y siempre estoy rompiéndome la voz, cantando coplas bajo tu ventana, amor. Allá este trovador se está asando de calor. No controles mi forma de vestir, porque es total y a todos enamora.
Corocoda, arriba, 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 arriba. A ver, que vai ser isto de que non vos podes levantar? Arriba, por favor. Ovación para Coda. Olalla, vente conmigo. Porque non me daban os dedos da mau para saber cantas cancións de Mecano metestes aquí, non sei, en 3 minutos. Cantas cancións metestes? Non sei, pero polo menos unhas 12 ou así, non sei. Miña nai, quería 12 cancións. 12 cancións, Entraron ou vos máis, todas. non sei. Ainda non as contei todas, pero Ben. vamos, con carrapatos así. Ai, conforta. A ver, os xurado xuro que tomou nota de todas e cada unha das cancións. Membros do xurado, que vos pareceu esta actuación de Coda, Eva? Benvidos ao remix a este programa, porque está ben que fagades este exercicio cun grupo que ten estas cancións tan maravillosas como é Mecano. De vos hai unha cousa que sempre me gustou, aínda que a primeira vez que nos coñecimos non foi a vosa mellor actuación, é o voso talante artístico. Encántame eses homes con esa chulería cando requera canción, eses homes sensibles e románticos, si é o caso, e que teñades ese espírito, non? Na vida dun artista hai tantos momentos no que tens que decir, oye, tío, é que ti eres un artista, tens que creer ese momento. E vos aquí, cando vos subides, independentemente de todos os problemas que hai para chegar a este escenario, que non é fácil, é moi difícil, vos chegades, olvidades todos os temas familiares, os temas de labor, ou o que sexa, e poñedes a actitude artista, e iso notase neste escenario. Gústame moito que sexades tan artistas. Dani, logo do piropo podes dicirle algo se queres, tamén. Non, agradecidos o piropo, porque aquí este tema dura 3 minutos e medio, aproximadamente, pero detrás hai moitísimo tempo de traballo, e a actitude non se gana nunha hora, se gana traballando día a día. Entonces, nós realmente non somos actores, nin son... Traballamos día a día para mellorar como artistas, bueno, pois eses agradecimentos se ven recompensados. A actitude é como a Zamora, non se gana nunha hora. Ramón, ti que dis? Non, eu a semana pasada decía aquilo de hai que ser máis coro, non? E hoxe isto sonou como un corazo, cuns matices maravillosos, super afinado, un bloque perfecto, e a verdade é que se alguén non coñecía a Mecano, esta é unha forma de coñecer a Mecano en 3 minutos e medio, de facer unha panorama dun grupo que durou tantos anos, non? Maravillosa, de verdad, noraboa, moi ben. Brevemente, Násela. Eu son moi fan de Mecano, xa vos lo digo, porque recórdame cousas maravillosas da miña familia. Na miña familia cantamos todos e cantábamos estas cancións. Fermosísimo o traballo, todo de fiar, todos os temas, difícil, creativo tamén, non foi pegar un tema detrás de outro, un arranxo moi ben feito. Estamos todos de acordo. Oxe, aí pasa algo, somos revival, isto é a noite do revival. Este programa un bote, que escoitemos arranxo, euro pa bote. Vamos a facer. Esta é a noite da revivals e das caídas, algo nos ten que afectar a nós. Bueno, pois a eles que non lles afecte, podes ir descansar. Un forte aplauso para o Coro Coda. Vamos sobraos. Lo que pasa es que vamos sobraos. Qué chulería, somos así. Naturaleza pura y dura. Sobraos que somos. Non é quen quere, é quen pode. Happy Day. Turno agora para os coros que se están a xogar a permanencia no Happy Day. Seguimos nos 80, seguimos falando de pop electrónico, pero imos ir de viaxe, imos ir cara Gran Bretaña, porque o coro Encaixe decidiu apostar por un coñecidísimo tema de Eurythmics, Sweet Dreams. A ver se lles vale para manterse no programa e se eses 12 soños de seguir no Happy Day se fan realidade. Esta galimos moi motivados, a pesar de estar nomeados. Bueno, de primeiras foi un xarro de auga fría. Despois de todo o que vimos, a decisión que tomamos o xurado de O Happy Day esta noite é que o coro Encaixe estea nomeado para a semana que ven. Un poquinho de presión si temos. Eu penso que foi como para despertar. Ainda que eso danos a motivación suficiente para seguir adiante, pensamos que vai ir moi ben.
E o domingo é un pouco día de descanso, pero vimos encantados aquí todo o día, porque pasámoslo ben. Sí, cantar, decir tonterías, chistes, estamos todo o día así. Somos un pouco teatreiros tamén, Teatreiros, gustanos a caralladas e... Sí, sí. Vamos cantar un tema que se chama Sweet Dreams, que é un tema de Eurythmics, fala moito da positividade de tirarte adiante, inda que encontres, pois, bueno, unha pedra no camiño, pois tens que levantarte. Pois o noso director é un coach impresionante, mándanos correos, está atento a todos os detalles, non sei, caíse me ababa. É moi caralleiro, É moi caralleiro tamén. O vestiario tamén está un pouco na vosa línea de simplificarse un pouco. Imos moito máis guapos que outras veces. Bueno, guapos, ou polo menos... Mais. Contundentes. Só che digo que o día que nos casemos non vai ser normal tampouco. Que saibades que haberá algunha sorpresa. Algo de coreografía, ai... Que dices? Algo verá. Falta chegar as vosas esencias. Hai como un interruptus. Eva, ven a cantar connosco para sempre. Bueno, nesta gala, dende logo que non nos voten. Claro, nesta gala que non nos voten. Hai No concurso gañar, evidentemente. Bienvenidos al programa. Bienvenidos al programa. Y si tú no me nominas, nos vemos para la semana. Y si tú no me nominas, nos vemos para la semana. Some of them want to be abused. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Hold your head, keep your head, move it on. Hold your head, move it on. Keep your head, move it on. Hold your head, move it on. Keep your head, move it on. Hold your head, move it on. Keep your head. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Dreams are made of these. Sweet dreams are made of these. Sweet dreams are made of these.
non vos importa, tamén salín eu. Coleime unha foto. Vente para acá, María. Estuven... Miña nai, como tedes aí de pancartas, Vos sí que encaixades, encaixe sin barreiras, encaixe con vida... Veñen patrocinados, non? Bueno, son libres de poñer o que queiran, non lles obligamos. Hai libertad. Vos tamén tedes esa libertad de enriquecer un pouquiño, digámoslo así, esta versión de Eurythmics, hai toques de Lady Gaga, non? Parecíame. Sí, bueno, parecemos que, bueno, surdiu así nun ensayo, que de repente saltaron esas voces e dixemos, isto hai que facelo. E aí foi. Sí, aparte, tedes moitas referencias, porque creo recordar que Marilyn Manson tiña unha versión. Musicalmente, igual, a parte sinistra non a sacastes, pero no vídeo víamos en Tallamín que me gustou moito, creo que ti e Inés, non? Un homenaxe a Kubrick aí no Resplandor. Que dicides máis ou menos? Somos cinéfilas. Decíamos... Inés, ven aquí. Vente, Inés, anímate. Repetide un pouquinho, me gustou moito. Espérame, te pos o micro por detrás. Así, non quero ensuciar o plano, a ver. Eva, ven a cantar connosco para sempre. Que medo. A min destenme medo, a Eva non sei se lle entrou medo. Bueno, eu comparto con algún dos rapaces, que senón parece que só falo que rapazas e vamos, nada máis lonxe. Amigo, vente para aquí, para que se tamén a ti os pés de traxe vides, pero aquí a moda Hobbit sigue en pé, non? Bueno, eu como zapato, marca, non? É marca xa. A morte, pois vos descalces con pajaritas, paxarela, hasta o final. Está ben. Bueno, pois moi ben. A ver se o xurado lle apaixoou, se lle gustou esta versión de Sweet Dreams. Membros do xurado, falade comigo, entre vos tamén está ben, pero de vez en cuando. Eu quería saber se ela quería cantar con elas para sempre ou non, non se pronuncia. Pois mira, podes facer un trío aí musical interesante. Xa teñen de vacas, pois crean outro trío. Sí. Chamaría de peras. Sweet Dreams, moi sweet, non vou ter con este pequeno homenaxe que me fixestes a esta película tan maravillosa que eu non podo ver nin os títulos de crédito porque teño un medo terrible ás películas de terror, o sea, non podo ver nada de terror. Sodes especiales, eso non o pode negar ninguén. Sodes especiales, sodes de outro planeta, o sea, de outro planeta musical maravilloso que está por descubrir. Outro día dixemos tanto Nasla como eu que non sintonizábamos a mesma frecuencia. Eso non é malo, eso é moi interesante. Atopar cousas novas, cousas diferentes, xente que marca tendencia, xente que se diferencia do resto. Vos diría que é o camiño máis difícil, pero tamén é o máis emocionante. Se eu fora cantante, tuver algo de voz, que Ramón o intenta todos os días, pero non dou unha nota, aseguro vos que me encantaría traballar con vos e formar parte deste grupo, porque creo que dades un pasiño máis, que o resto, con todo o meu respecto, co resto dos coros do programa. E aí está a dificultade. Se a min, que traballo nesto, cóstame, imaginade moita xente que vos ve tamén, non? E que quizá non sintoniza tan facilmente o que estamos acostumbrados a facer. Encántame a vosa posta en estea hoxe, estades guapísimos e guapísimas. É unha canción moi complicadiña, A min é unha canción que me gusta moito, é unha escolla que me gusta, son super fan e de Annie Lennox posteriormente, non? É unha canción que me gustou moito a escolla. Sí. Eu teño que decir que non é o arranxo que máis me gustou. Sí, a mí tampouco. Era milagro que non se lino a raio. Claro, Roy, pero é que é fundamental falar disso. Sí, porque... Encantoume a posta en escena, a actitude, a nivel de actitude creo que tamén foi un cambio substancial. Creo que neso estamos de acordo. Eu creo que estaban un poquinho nerviosos. Estaba destensos, quizáis. Home, que despois da semana pasada, pois... Pero para min gustoume así a presencia do coro. Ela non ten voz, pobriña. Está sin voz. Non ten. Pobriña. Pero eu creo que o mellor tema de encaixe todavía está por chegar.
Pero están chegará. nomeados, e espero que estedes aquí para Están que nomeados, que os sí, escoitemos, claro que sí. Moi ben, anotamos eso. Polas vosas valoracións, podemos dicir que encaixe, hoxe, máis que nunca, é un coro de película, digo, pola versión aí que fixeron de Kubrick. Van ben encaminhados. Todos son coros de película. Todos son coros de película. Despedímonos cun forte aplauso, como se merecen. Coro encaixe, graciñas. Moi amables. Moi ben, bueno, ben, ao final non estivo nada mal, non? Bueno, podía estar mellor, pero Sí, bueno, estamos claro. moi contentas, a verdad, por lo que estamos fixemos, contentas, así que estamos contentas. estupendo. LKC, inmunitas, LKC, inmunitas, Venga, Happy Day. foi das mellores actuacións desta noite, seguro. Pues claro que sí, si no creemos nós. Hai dúas cousas que dende a semana pasada non cambiaron para Alecrín de Brión. A primeira, a máis triste, por dicirlo así, é que volven estar nomeados. A boa, non sei se será a base dese licor de guindar xa famoso en todo o país, pero é que non hai quen lle roube o sorriso. E para seguir unha semana máis no Happy Day, trainos un tema de Fuxan os ventos, o meu amor mariñeiro. A semana pasada é unha canción moi alegre e todo eso, pero estaba un poquinho máis verde, diríamos, non? Nosotros somos os clásicos de todos. Cantar xa non cantamos, son mellor de novos moi ben, pa canto máis agora. Porque os outros, máis ou menos, saben de música, saben de acordes, saben de tonos, saben de todo eso. Nosotros todo é do oído. Los tenores no paran ni hablar ni los ensayos. ¿Quieres un chupito? Pode pasar calquera cousa, non sabes, con nós. Meu amor é mariñeiro. Eu penso que esta canción, Meu amor é mariñeiro, que é unha das cancións que máis ou menos nos estaba salindo mellor de todo o repertorio, eu penso que con ela podemos incluso pasar de gala, se o xurado permite, claro. Confírmase que a presión de estar nomeado é boa. É boa porque pon as pilas, os coros. Non estamos dando o 100%. Creo que nesta gala ímolo dar. Non queremos tampouco deixar de apretar o máximo que poidemos. Home, eu espero que se vexa un coro alegre. Por lo menos que se perda o medo de estar debaixo dos focos e das cámaras e todo eso. En esta, que é un tema que levamos cantando bastante tempo, creo que non imos ter problemas. Corazón que nace libre. E sobre todo, si lle seguimos a marcha ao presentador, pues desde logo que vamos a conseguir. Traigo un navío nas veas e unha cimpra mariñar, que entente porme cadeas a mi primeiro matar. Vale máis ser libre un día no confín do bravo mar que vivir toda unha vida preso, escravo e a calar. Meu amor é mariñeiro e vive no alto mar. Son os seus trazos o vento, ninguén nos pode amarrar. E pasar polos lugares como vento no areal, abrir todas as ventanas pra esclavitud acabar. Polas rúas das cidades hei de pasar a cantar, traguendo na man dereita a espada da libertad, como se un navío entrase de súbito na cidade
traguendo a voar no mástil bandeiras de libertad. Nun momento de repente eu sei que un día virá, como se o mar e o vento en nos abrirse a cantar. Eu sou libre como as aves, e paso a vida a cantar. Ora non que nace libre, non se pode cadear. Un aplauso para Alecrín de Brión. Claro que sí. Moi ben. Outro que moi ben. Público en pé. Gustou, Gustou bastante. Gustou bastante. E hai unha pregunta que me fago sempre, que vos vexo a vos, os de Alecrín de Brión, sodes coñecidos por ese licor de guindas que tedes, que eso, vamos, levanta un santo, levanta a paletilla a calquera. Sodes moi animados nos corredores, veseos aí sempre, pero aquí chegar ao escenario, a ver, este tema tampouco lle pega moito baile, non? Pero, por que nunca vos animades así a hacer algo de bailoteo e tal? Es que os pés non aguantan moito de un xa. Non lle aguantan os pés, pero aparte, eu creo que teño unha boa mestra en canto a baile. Xa son 71 anos. Está como de 20, ó. Boa, si, xa. Bueno, está para bailar, é só un chupito de máis e un choupiño e pa diante. Silvia, e ti eres a experta nos bailes, non? Contamo ti, contaron antes de entrar e non sabías, e ti pegas de moito... Vais a falar o teu marido, vámola a liar. Vámola a liar. Por que non bailades nunca e tes un tema un pouco máis animado? Eu non tería ningún problema, pero, bueno, eles non están acostumados. Están acostumados á repichoca da verbena, ao agarrado de toda a vida, pero de coordinar, eu recoñezo que é complicado. Coordinar o movimento, con ritmo en cada momento, sobre todo, eso, porque non todas temos o mesmo estilo. Ah, amigo, pois a verbena, vides dunha verbena na anterior semana. Sí. A verbena así un pouco máis madrileña, digámoslo así, pero a verbena pachanguera non vos vai moito. Esta semana pensamos que era mellor afinar máis e movernos menos. É o noso. Oye, pero... non te vayas que espiña de bailar. Se queredes botar un baile aquí, oye, como si queres dar un vals, bailade se queredes, non? David, tocar e cantar e tocar o que sea, porque toca de todo. David é de tocar, E os deportes. Os deportes, Edgar é dos deportes. o que queiras, pero de bailar... Non lle botas un baile aquí a pariente? Me parece mentira tamén, Pois si, un baile non quedas. Ide preparando unha música, digamos, esta muller non se vai daqui sin bailar. Agárrame aquí, David. En plan compañeirismo, en plan, oye. Respeto máximo, Que non se cele demasiado, a ver se... Isto, eu xa mo temo. A modo, a ver que metedes aí, Vale, a modo a ver que metemos, porque isto vai ser... Como vai isto? Que tienes que sabes disto? Depende do que suene. Educación, Os zapatos son de baile. Son de baile. A ver, como vai isto? Así. Madre de Dios. E logo sería algo así como... Aí. Bueno, e así creo que deberíamos acabar. E para ti, David, vamos. Que esta muller quede con ganas de botar un baile, ten pecado. Non tes perdón de Dios, David, Porque che faga falta, Silvia, non te preocupes. Porque che faga falta. Señores do xurado, bailar ahora non va... Vos non bailaredes, pero... Unha valoración teredes que dar da actuación. Isto mellor obviámolo, porque, bueno, son cousas... No, eu valoro tamén moi ben, Fantásticamente. Ahora sí, non lle botaron baile esta muller porque non só que baile ben, que é guapísima, chico, que te perdes, Dios mío, por Dios, Ai, ahora sí, ponte ao lado. Famo a parella, Famo a parella. Claro que sí, adiante.
Pois, sí, afinaxedes moi ben esta semana, claro que sí. Eu sigo botando en falta un pouco de baile, non vou dicir que non, é verdade, pero valoro moitísimo que haxa cancións da nosa tradición, na nosa lingua e do noso machín. Eso valoro moito, claro que sí. Entón, parabéns por eso, graciñas. Sí, no, ademais, bueno, parece que hoxe estamos dispostos a facer unha demostración do que é o empaste, non? Despois destas explicacións que dimos ao principio, non? E realmente, pois sí, estivo o coro moi afinado, moi empastado e moi matizado, así que noraboa. Sí, sí. Hoxe estuvo a coral que queríamos ver todos desde o primeiro programa. Hoxe sí, é verdad que distes o 100%. Podedes estar moi contentos da vosa actuación. Foi moi emocionante, moi ben explicado, contado. Este home emocionoume, recordoume moitísimo o meu avó. Sí. Claro que sí. Ai, que nos chora, Perales. Que nos chora, Perales, ten corazonciño, que ten corazonciño. Claro que sí. Dalle un biquiño grande. Claro que sí. Un placer, Ay, qué bonito. Es que esta canción, aparte, es un poema de Manuel Alegre que nos tomamos de la prisión. Entonces... Que fermoso. Xa lle decía eu, digo yo en cada programa, que o Happy Day é un programa de música, pero é un programa de moitas emocións. Tamén houve emocións de outro tipo. Na pasada gala, saben que esta xente viñeron cá a verbena da Paloma. Hoxe fixemos aquí unha especie de verbena máis galega, máis pachanguera, digámoslo así. E toda a verbena ten un bar da comisión, ten un bochinche. Bueno, pois o Alecrín non perden detalle e téñeno no camerino, fíjense. Pois nada, aquí estamos mire, non os coites aí aos tratantes aí berrando, Estes son os de Alecrín, que andan co licor. Mira, temos aquí ao lado. Ten o licor de guindas. Tú serás solo para nós, Sí, ti tranquilo. Non chegando por aquí, non me vergonzo, ¡Jo, juventud! Buenas, divino tesoro. A ver, José. Está como unha princesa, con todo. No me digas que claro que princesa que non será abuela, Vai ser abuela? Ay, no me digas eso. Que prefieres, esto o esto? Pois mira, son algo capullo, pero eu, a verdad, tengo máis o licor de guindas. Para que nos vamos a engañar, amigo? Efectivamente. Pero gárdamo para logo do programa que va antes non lle podo cargar a esto. Sacamos unha foto con un chico. Ai, Dios mío, mira. Eu quero un chopito. Hai bochinches de bar de comisión que teñen moito menos alcohol que hai neste camerino. Sí. El barman. Pero do bar de comisión, non? Maravilla, vasos de plástico. Moi ben. Whisky, licor de noz, pero bueno, aquí hai unha variedade terrible. Así cantan, loco. Hasta tenemos de 12 años. Y la sorpresa es la que está envuelta. Ay, sea cara. Ay, a mí. Cuidado. Tenemos de 12 años, Chivas, todo. Ay, no. Macabras, así andamos, loco. Sí, o sea. Pedazo de camerino e pedazo de coro. Son Alecrín de Brión. Un fortísimo aplauso para eles, claro que sí. Graciñas. Graciñas. Ben, moi ben. Mira, penso que hai un ano e medio, polo menos, que non bailo algo así. Entre o embarazo, o neno e todo, non. Pasei tanto tempo estudiando o piano que non tiven tempo a facer unhas clases de baile. Esa é a excusa. Podemos cantarlle unha cousa? É que está de cumpleanos. Sí. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. Happy Day! As Sisters comezaron con moi bo pé o Happy Day. Na primeira gala foron a mellor actuación, pero 2 semanas despois xa o xurado decidía que non merecían pasar a criba. Sería un duro golpe para elas, un mazazo, ou máis ben un toque de atención que sacara o mellor de si mesmas. Imos ver como lle foi a semana. Nominadas podemos caer en calquera programa, os outros coros son moi bons. Hai moitas veces que traballas mellor baixo presión. Sisters in the House.
está nomeada. Non estou animando a que nos nomine para nada. Sin presión traballamos estupendamente. É unha oportunidade para poder amosar de que foi simplemente un pequeno erro que a todo o mundo lle pasa. Pois o tema de Respect, anímicamente levámoslo moi ben, porque é un tema que nos gusta moito cantar, é un clásico do soul, de Aretha Franklin, que ten unha letra moi empoderadora, ademais, gustamos moito del. What you want, baby, I got it. Ven a resumir un poquinho que é a dinámica do coro, que somos todas mulleres, que podemos facelo super ben, incluso as voces graves dos homes, nos, sendo mulleres, incluso os podemos desenvolver. Sí que é un tema complicado de afrontar porque é un tema rápido, que exixe moita enerxía. Just a little bit, just a little bit. Your kisses, sweet as honey. Para o noso coro é un reto, posto que ata o momento pois nunca fixemos as dúas cousas ao mesmo tempo, cantar e bailar. Entón, eso dificulta un pouco a naturalidade, quizáis, no? Que o que o xurado nos está pedindo, no? Ai, cando deixades as maniñas e vos deixades soltar o corpo, é outra enerxía. Pero bueno, creo que estamos a conseguir. E a nivel persoal, eu creo que é o mellor premio que temos, porque se xa estábamos unidas, agora estamos máis. What you want, baby, I got it. What you need, do you know I got it? All I'm asking is for a little respect when you come home. Yeah, baby, when you come home, mister. I ain't gonna do you wrong while you're gone. I ain't gonna do you wrong, 'cause I don't wanna. All I'm asking is for a little respect. You get home, baby, just a little respect when you get home, when you get home, when you get home, yeah. I'm about you, give you all of my money, and all I'm asking in return, honey, is to give me my promise when you get home. Just a respect, just a little bit, just a little bit. Your kisses, sweeter than honey, and guess what? So here's my money. All I want you to do for me is give it to me when you get home. Yeah, baby, give it to me when you get home. R-E-S-P-E-C-T, find out what it means to me. R-E-S-P-E-C-T, take care, T-C-B, take care, T-C-B, take care, T-C-B, R-E-S-P-E-C-T, find out what it means to me. R-E-S-P-E-C-T, find out what it means to me. R-E-S-P-E-C-T, take care, T-C-B. Just a respect, just a little bit, just a little bit. R-E-S-P-E-C-T, just a little bit. Find out what it means to me. Find out what it means to me. Take care, just a little bit. Take care, just a little bit. Take care, just a little bit. Take care, just T-C-B. Take care, just a little bit. Take care, just a little bit. Take care, just a little bit. Take care, just T-C-B. R-E-S-P-E-C-T. Un aplauso para Sisters in the House. Que facedes de moito caso aí ese tema dos resentidos con isto da movida, que movida iche moito e que de noite e de día usa gafas de sol. Ah, pois non te ia asustar eu. Ti non descubres as gafas, ti non. Son graduadas. Bueno. Déjame permiso as directoras porque eu son pirolla e pierdo un montón sin as gafas Si és graduadas. graduada, eu tamén fixo xornalismo e podo ir sin gafas, pero non ten que ver, tamén teño unha licenciatura. Señores do xurado, que vos pareceu a actuación de Sisters in the House?
A ver, encantoume este tema por esas partes de unísono, ¿no? Que botaba de menos escoitar un coro cantando unísono un tema como este, no que hai que facer unha interpretación conxunta, non? E o arranxo tamén gustoume moitísimo, con teu permiso. Que está ben, por favor, faltaría máis, home. Faltaría máis, por suposto, non? No, de verdade, gustoume moitísimo, non? Sí que botaba en falta, o mellor, un pouquiño máis de punch nalgúns puntos, non? Un pouquiño máis, o sea, que dicir, un pouquiño máis de matices nos pianos, un pouquiño máis pianos, e os momentos de pegada, un pouquiño máis de pegada, que sei que tedes esa pegada, porque as vosas directoras teñen esa pegada e moitísimo máis, non? E seguro que vos la poden transmitir. O sea que, parabéns, pero con ese comentario que espero que vos sirva. Como dice, que de forza... Bueno, perdón, Eva, si remata. No, Didi. No, que se digo eu xa non vas dicir ti, entonces, porque vou dar paso a un vídeo, así que di o comentario. É que xa non sei que iba a dicir. Bueno, por logo, logo xa cho digo eu, falaba Ramón de forza e merendan contundentemente. Forza aí, métenlle gasolina ao corpo, como vamos ver neste vídeo, xa verán. E isto podía ser o Happy Day ou podía ser Larpeiros, porque, mira para la Matías, esta xente de Sisters in the House na Coruña non deben ter onde comer e veñen cos sándwiches medio feitos, aquí temos sándwich e aquí tamén temos que se cuida un pouquinho máis e aposta por ensalada. Ensaladita aí. De que ensalada, amiga? Describes aí un pouquinho. Pois leva o que tiña por casa. Leva champiñón, noces, leituga, tomatiño. Bueno, que había. Prácticamente un gin tonic. Ahora hai xente que empeza facendo ensalada e se acaba facendo gin tonic. Eso con un pouco de ginebra vale como a gin tonic así de sitio. Hai moita tontería con eso de un gin tonic. Non tan mala pinta. Despois el licor é verdad, que é a pócima secreta da vosa, non? Queres pasar un momento de licor na café? Bueno, punto. Tomamos nota. Moitas gracias, chicas. Moi ben. As sisters que merendan duro e chicas podes tomar un digestivo se queredes tranquilamente. Aplauso para elas. Sisters in the house. Penso que estamos moi contentas coa nosa actuación. Moitas gracias pola valoración do xurado. Se nos deixades continuar, esperamos mellorar neses puntos que nos dixéchedes. E agora todas, sisters in the house. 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 Xa actuaron os 6 coros, entramos na fase definitiva. O xurado ten que deliberar, pero antes voume acercar. Vou ir hasta aí. Porque estou vendo aí un chollo que ten Eva Perales, que me chamou a atención xa a semana pasada, e nada, e dixemos del, e hoxe volvelo ter. Non, que? Non o vin. Diccionario esencial galego, castelán, castellano, galego. E logo? Porque estou aprendendo. Estás aprendendo. Na que ti cos idiomas estás unha relación moi especial, a verdade, Sí, mira, é o que teño, gústame respetalos. Tes unha relación... Hai que respetar sempre, o respeto é moi importante. Para todo na vida. De feito, cos idiomas, hasta temos unha recopilación de momentos de Eva e os idiomas. Denominámoslo así, a ver que che parece. Unha das cousas e recomendacións para min importante na miña traxectoria. Cando cantamos unha canción en inglés, ten que ser en inglés. Porque xa, non sei se dixestes durum ou xurum. Que dicía desa? A min o durum en inglés costoume moitísimo. Porque é moi complicado, máis difícil que en galego, moi duro. Vale, oxe. Sí, é que eu teña duda. Durum ou xurum? Entonces, por aclarar. Maravilla. Seguimos aprendendo inglés. Como é para... Volvemos, xa sei que son moi pesada, pero vou dicir unha burrada. Non, burrada. A geada en inglés existe. Ti és profe de inglés, non? Sí. É que vas a vir moi ben, porque Eva outro día, ahora que non nos escoita nadie, estuvo un pouco puntillosa co inglés. E a ti, o inglés, as tampouco. Entón vamos a ir a facer unha progresión conxunta. Eu vou facer as que aquí a miña compañera sempre me... E ti vas facer ese inglés, sabes, de... A ver... Ten cuidado, que Eva Perales sabe de todo, sabe de inglés. E o Swahili tamén lleva, os idiomas controlaos todos. Eva, non sei de Swahili se te pareceu correcto ou non correcto. O Swahili quedoulles estupendo. Quedoulle ben, non? Estupendo. Dime tonight. Tonight. Ai, sí. Non tonight, nin chappy day. No. Bueno. Ok. Sí, señor. Oye, podes aplaudir se queredes, aplaudir o xurado, porque creo que logo desta clase de inglés
2 por 1, actuación e clase de inglés. E vai os idiomas, aí o teñen. En ese vídeo facías unha especie de promesa. Facías moito fincapé no tema dos xes, que eu creo que os pronuncias xa ben, pero costan os xes. Xe promet, sí, cóstame. Practico cos taxistas de Barcelona, pero non todos falan galego. Pois non te preocupes que no Rapidí tamén xamos botar unha má. O Departamento de Imagens de Maisí do programa... Está pensando. Sí, fichamos os mellores lingüistas do mundo mundial e decidiron escribirche unha frase, unha especie de trabalínguas para que a leas. Non vale que ti a vexas antes, vale? Ok. A xente xa vai non poder ver na súa casa. E ti van a ter que ler de sopetón, vale? Ok. Rápido, a ver como che sale. É revirada, ti vai practicando porque a frase é revirada. Foron a fastidiar. 1, 2 e 3. Xuxírolle, señor sarxento, que sexa xusto. Bueno, un flauxiño. Podo repetir? Foron a pillar. Esta non me saliu. Xuxírolle, non? Ah, bendito, sí, Xuxírolle, señor sarxento, que sexa xusto. Eu daba chulo, o Celga 4 daba chulo. Riuse moito Ramón e Nasla. A ver, Ramón. Carai. Suxíroche... Ai, quieto! Estou sen gafas. Suxírolle, señor sarxento, que sexa xusto. É que esa voz xa gana todo, eh? A ver, tiras Pásate o trabalingües. Suxírolle, Era complicado. Suxírolle, señor sarxento, que sexa xusto. Me cago no sarxento. Que mala idea teñen neste programa. Vámonos romper. Suxírolle, señor sarxento, que sexa xusto. Ti practicaxe. Mira, eu queria por outra frase. Eu quería que dixerdes Shakira en Sanxenxo, que é moito máis sinxero. Que estabas entrenado, xa. No, pero dixo, que eso queda moi tal, hai que por unha frase así un pouquiño máis rebuscado. Bueno, eu Celga 4, dábavolo. E agora que os vou invitar, se queredes, a que sigades practicando xe, pero deliberando, vale? Que tomedes o vosso tempo. Aplauso para o xurado, que van a decidir quen se vai e quen se queda. Saben que hai 3 coros na corda frouxa, Alecrín de Brión, Sisters in the House e coro en Caixe. E agora, mentre vostedes ven o recordatorio das mellores actuacións, eu vou aproveitar que non está Perales e probar isto que sempre tuve moita curiosidade de saber o que era. Sopido pámparos escameados, sopido teno un poco de calor. Soy casi la vida perdiendo la triste y siempre así. Soy contigo de estar acabando y siempre así. No controles mi forma de vestir porque es total y a todos se enamoran. No controles mis vestidos, no. Some of them want to use you, some of them want to get used by you, some of them want to abuse you, some of them want to be abused. Es horrible como sabes, en vida cantar, corazón que nace libre, no se puede cadear. Just a respect, just a little bit, just a little bit, aquí just a little bit, just a little bit. Xa vexo que está o Twitter fervendo, xa vexo que moitos de vostedes teñen o seu favorito, o seu candidato a mellor canción do día, tamén o posible expulsado. Oxe, non teremos criba, pero seguro que vai haber moita tensión e moita emoción. Que entre o xurado, por favor. Eu xa non sei nin que dicir, xa vendo así as vosas caras, non sei. Non sei que pasará. Creo que comezamos coa mellor interpretación da noite. E creo que empezas ti, non, Eva? Sí. Adiante. Empezamos por unha boa nova, que é saber cual foi, según este xurado, a mellor canción. Creemos que pola dificultad do tema, polo arranxo,
tan ben feito, quedou tan xeitoso, porque cada día que suben ao escenario se fan máis artistas e porque conseguiron que disfrutáramos, e sobre todo, moi importante, máis alí de que ben sonou, maravilla de voces, o que transmiten, o que nos fan sentir, e o que fixeron esta noite. A mellor canción, según o xurado de O Happy Day, é a de Coda. Alegría para Coda. Claro que sí, mellor canción. A segunda vez que lo logran. Pois nada, que... Chicos, como estamos? Que? Coa, coa, te necesito, coda. Coda. E para a semana, máis e mellor. Máis e mellor. Happy Day. Alegría, como é normal, para o coro Coda. Aí vou tocolle dar a boa nova da noite. Creo que ti, Ramón, hoxe tamén vas dar unha boa nova, non? Temos 3 candidatos. Sí. Salvas a un. Sí, tócame decir cal é o primeiro salvado desta noite. Quero decir tamén que cada vez é máis difícil decidir. Neste caso, quero decir que o coro o que estou falando fixo unha boa intervención. Esperamos moito máis dese coro, pero bueno, o xurado de O Happy Day decidiu que o primeiro coro que se salve esta noite sexa Sisters in the House. Noraboa. Noraboa. Ledicia para Sisters. Pero, sí, no, tes a palabra aquí. Tes a palabra, pedíchela. O xurado cree que é importante que sepades que non todos estamos de acordo, que si por min fora, estaríades fora do programa. Creo que tedes moita calidade vocal, que non é un problema de son o voso, é un problema de enerxía, é un problema de sacar adiante, de que seades verdadeiramente as sisters in the house e non as irmaniñas in the house. Pídovos, por favor, que rompades xa o que tedes que romper, e a próxima semana eu estou tan de acordo como non estuve en esta noite con que vos quededes no programa. Vos lo pido, por favor. Unha salvación un pouco agridoce. Que diste a mí, que se parece a crítica do xurado. Unha de cal e unha de area, son guiadiñas, tomarán nota. Nasla, estás moi sonriente, pero tócache a peor parte. Estou sonriente, pero por dentro non. Temos dous supercoros aquí, Santiago Ferrol, coro encaixe e Alecrín de Brión, e por desgraza un tense que ir esta noite. Sí, hoxe non me salva nin o licor de guindas. Depende de ti, Nasla. Os dous sodes coros que me gustan, sobre todo porque traedes ese machín galego que eu valoro moitísimo. Penso que o levo no corazón, no meu corazón palestino e galego. Por unha parte, Alecrín traedes a parte máis tradicional da Galiza, pero arriscades tamén pouco. Tedes unha parte moi boa, xa foi unha actuación magnífica, a min puxeronse os pelos de pita, pero por outra parte tamén está a vosa traxectoria, non? Que non houbo actuacións tan brillantes e nos, como sabedes, tentamos valorar a traxectoria en total, non? Por outra parte está Encaixe,
que hoxe tampouco foi unha gran actuación, comigo non conectou, teño que dicilo, pero tedes unha parte tamén boa que asumides riscos, cousas que a veces non encontramos en Alecrín, e que disfrutades, aínda que vos falta un pouquiño esa empatía que sentimos que nos separa de vos. Entón, despois destas reflexións que, como vedes, non son nada fáciles para chegar a unha conclusión, o xurado de O Happy Day decidiu que o coro que está eliminado esta noite é Alecrín de Breo. Non quero romper este momento. Quero que o vexan, non quero decir casi nada. Porque isto é o Happy Day, de verdad. Isto é o Happy Day. Importante. Vaguas por ali, vaguas por aquí, vaguas por alá. Dous coros rivais, digámoslo así, que se están disputando a permanencia no programa, e o primeiro que fan é felicitarse uns aos outros. Como vos tomades esta salida? Que disfrutamos moitísimo. Gozaron, non? Moitísimo, de verdad. Bueno, eso para nós é algo que nos agrada. Algo máis que apuntar? No, que fuimos moi felices aquí. Foron felices? Sí, señor. A nós tamén nos dixeron... Estuvemos moi contentos, entonces vamos contentísimos todos. Bueno, a nosa maior alegría é o seu sorriso. Non me quería despedir así con... Bueno, sempre despedimos cunha expulsión, porque ten que ser así, pero é un pouco agridoce. Pero, David, vente para adiante. Antes baileiche que a muller. Que non che parezca mal. Comentarme que pasado mañá temos unha festa en Ferrol. Pasado mañá? Ou é hoxe? Hoxe. E cantos son? 41, creo. 41. Cantamos non un Happy Day, un Happy Birthday. Un parabéns para ti, que non merece. Venga. Parabéns para ti. Nesta data querida. Moitas felicidades. Moitos anos de vida. Hasta que dice a canción. Adiante, Eva. Non te prives. Non te prives. Algo se quere decir a Perales, eh? Enhoraboa. Enhoraboa. Quinto moito. Pero quinto moito. Vamos a sacar el pauta. Vamos a amosar os mellores momentos dun coro moi especial, porque aparte do licor de guindas, aparte das historias que teñen cada un, Alecrín tamén é un coro, como son todos, moi queridos, con historias moi interesantes. Tras de cada coro hai moitas historias como a de David, como a de Silvia, como a de Manolín, como a de todos. Foi difícil, pero estades dentro de O Happy Day! Encantados da vida, de ir ao programa, que foi unha experiencia maravillosa. Moi contentos, a experiencia foi fantástica. Despois de tanto mundo que levo recorrido, me faltaba isto, e só me queda subir en globo. Mariñeiro, mariñeiro, na terra tendido mar. Porque mira, de entre tantas corrales nos elixiron a nosotros, pues mira, que quer que che diga? Moi ben. Era unha boa experiencia que tuvemos, e bueno, xa está. Encantadísimos de poder ir e de contar yo aos netos cando os teño. Un forte aplauso a Alecrín de Breo. Muchísimas gracias. Sodes grandes cantantes, sodes grandes persoas, e gústame irme así, gústame irme cun sorriso. Sempre yo digo, sempre yo repito, pero é verdad, somos un programa moi happy e temos que marchar sorrindo, ofrecéndolles o noso mellor sorriso.
Villos mil, vemos para a semana. O xoves, Rapiñas de Corazón. Moitas grazas.